O bocadillo perfecto, con Moncho. Ola amigos, meu nombre é Paco, pero todo o mundo me conoce como Moncho. Estou aquí para enseñarvos como é o bocadillo perfecto. Necesitamos pan crujiente, pouquiño de tomate, panceta en abundancia, sal e pimentón e aceite de oliva. Empezamos abrindo o pan, que é importante para poderlle meter algo ao bocadillo dentro, hai que abrir o pan, senón é tontería. Botámoslle tomate, ben de tomate, unhas airiñas de sal e aceite de oliva. Aceite de oliva en abundancia, para que empape, como dice un amigo meu, e botamos así un pouquiño. Así, moi ben. E agora empezamos ca panceta. A panceta é de cocho ibérico, de cocho de confianza, levaba 20 anos na casa cando se matou, e botámoslle ben de panceta, como medio cocho polo menos, tranquilamente. Así, ben estiradiño, para que colla por todo o bocadillo. Agora largámoslle pimentón dulce ou picante, eso xa a elección vosa. E un pouquiño de aceite para que agarre ben o pimentón. Así, un pouquiño por encima. Aí, perfecto. Agora cerramos o bocadillo, aí, e volvémoslo a abrir. Ben, vedes que está ben, pero vamos a botar un pouquiño máis de aceite, que pareceme pouco aceite o que lle botei. Así. Cerramos o bocadillo e botamos ao pan un pouquiño de aceite por encima. Non lle choredes, que non hai necesidade. Botadelle ben de aceite, así para que brille, e colla sustancia. Así. E agora unhas areias de sal, arriba e ao carajo, a comer o bocadillo. 250 euros de bocadillo, que aproveite.